Ben, moitas grazas, señor presidente. Desde o Bloque Nacionalista Galego vimos denunciando non de agora, sino dos últimos anos os abusos que Villarmir está facendo no noso país. E concretamente, pois tamén nos alarmamos ante un trato de favor absolutamente escandaloso por parte dos gobernos do PP a este empresario que mesmo pois ten levado a que se cometeran e se autorizaran verdadeiras ilegalidades por parte do goberno galego. Concretamente estamos falando de que algunhas destas ilegalidades pois neste momento están sendo xulgadas, creo que moi cerca deste Parlamento, nos xulgados de Santiago de Compostela. Referímonos pois a todo ese proceso polo procedimento polo que a Xunta autorizou a eliminación do caudal ecolóxico no río Xallas, que permitiu, en contra da legalidade vixente, que se desecara un río. Non só pois, se eliminou, digamos, unha das maravillas naturais do noso país, sino que se provocou unha grave alteración do medio natural en contra da lei de pesca fluvial. Unha situación que leva nada máis e nada menos a que desde o xulgado se lle impoña unha fianza de 8,5 millóns de euros, que sería a cifra que gañou Villarmir entre 2004 e 2011 pola explotación desta minicentral. Por lo tanto, entenderá, señor director Xerais, que con estes antecedentes acreditemos moi pouco no binomio entre PP e cumprimento da legalidade e que acreditemos máis no binomio de que o Partido Popular está claramente beneficiando negocios de Villarmir en contra do interese xeral. E tamén decimos isto porque hai outros procedementos xudiciais que poden deitar moita luz a respecto do que eu denominaría vínculos escuros entre o Partido Popular e Villarmir. Non podemos obviar que este empresario aparece que foi ampliamente beneficiado por moitas decisións da Xunta de Galiza durante os gobernos populares, aparece citado nos papéis de Bárcenas, aparece na trama Gürtel e mesmo aparece en fotografías que seguramente vostede desde aí non a pode ver con moita claridade, pero esta é unha fotografía que rescatou o diario Sermos Galiza, no que se vía claramente a Villarmir acompañando a Feijóo e outros altos cargos do Partido Popular durante a inauguración da sede da Fundación Manuel Fraga Iribarne. Parece ser, pola información que tamén se publicou en algúns medios, que unha parte da restauración do edificio que alberga a sede que leva o nome de Manuel Fraga foi financiada a cargo de fondos de Villarmir. Non sabemos nos a que ven esta xenerosidade, pero en todo caso, como decimos, establece vínculos profundos entre unha actividade empresarial e un partido político. Vínculos que tamén, isto case vou a decir a modo de anécdota, vinculan a outros cargos do Partido Popular. É curioso que no ano 1986 e 1989 a construción dun dos encoros que ten Villarmir nos Xallas, como é o encoro de Santa Uxías, supuxera un dos primeiros traballos para un enxeñeiro recén chegado a Galiza que se chama Agustín Hernández Fernández de Rojas. Non sei se lle sonas ou non sei se nós temos que seguir crendo que todo isto forma parte de casualidades. En todo caso, o que é evidente é que o río Xallas neste momento está sobreexplotado, que é o río máis sobreexplotado de todos os que ten na conca que xestiona a Xunta de Galiza, que a pesar desta sobreexplotación e non ser un país que non necesita maior produción de enerxía eléctrica, se siguen concedendo novas minicentrais, das que estamos falando concedidas no ano 2005 no tempo de desconto de Fraga despois de perder as eleccións, que caducaran xa no ano 2009, mas que a Xunta de Galiza decidiu, en vez de abrir un expediente de caducidade e salvagardar o río, pois decidiu seguir adiante cos intereses de Villarmir, e todo isto sempre poñendo como escudo os postos de traballo. Mas nós decimos que iso non é verdade. Primeiro, porque Villarmir nos últimos anos, a pesar de que a concesión destas minicentrais se vinculaba co mantemento do emprego, o único que fixo foi destruir emprego nese espazo, nas súas factorías da Costa da Morte, pasamos de 500 traballadores a menos de 300 na actualidade. En todo caso, estes kilovatios só sirven para operacións especulativas e para que siga tendo cuantiosos beneficios Villarmir, para que se siga facendo a vista gorda frente ao estragamento da ría de Corcubión, que está gravemente
contaminada e que agora estemos nun procedimento que nós temos que decirlle que nos parece que recorda moito a todo o procedimento que se seguiu cando se permitiu pois naquela altura, ao principios do século XXI, que se desecara o río Sallas. Cremos que esta nova actuación está tendo moitos paralelismos con esa que neste momento está sendo investigada pola Xustiza. E por que decimos isto? Bueno, pois porque nós xa denunciamos no seu momento que estas minicentrais iban a ter un grande impacto, que iban a ter un grande impacto nun espacio de grande valor ecolóxico, que era un espazo que en teoría no que se iba a ampliar a rede Natura, a Devesa dos Anllares, que din os expertos que ten uns niveis de conservación mellores que os das propias fragas do Eume en moitos dos seus espazos e que moitos dos seus hábitats eran non só aqueles merecentes de estar protegidos dentro da rede Natura, sino que albergan especies que están xa protegidas porque forman parte do catálogo galego de especies amenazadas. Nos pedimos, como digo, xa no ano 2010, que non se seguirá adiante con estas minicentrais, volvemos a pedilo neste ano e agora temos novos datos que a verdade nos parece que teñen a gravidade suficiente como para que desde a Xunta de Galiza non se mire para outro lado, que non se repitan os erros do pasado que, como decimos, neste momento están xudicializados e que, ademais, nos creemos que teñen unha base moi solvente. Por iso nos volvimos a pedirlle hoxe que non mire para outro lado a Xunta de Galiza e que se inicie a paralización cautelar das obras e que se tomen moi en serio as denuncias que se están realizados. Denuncias como as que fixo recentemente a DEGA, apoiado nada máis e nada menos que nun informe de 11 expertos e expertas das universidades de Santiago, das universidades de Vigo e das universidades da Coruña, en que nos están dicindo que hai especies protegidas non só pola Directiva Hábitats en canto a hábitats de interese prioritario, sino en especies que están no catálogo galego de especies amenazadas e que, por lo tanto, teñen unha protección ante a que a Xunta de Galiza non está facendo nada. E quero hoxe lembrarlles que, ainda que pareza que non, hai unha lei que é do ano 2001, que é unha lei de conservación da natureza, que nas súas infraccións, no artigo 65, entre as infraccións moi graves están a destrucción, morte, deterioración de especímenes catalogados como en perigo de extinción ou sensibles a alteración do seu hábitat. Vostede ten sobre a mesa un informe que di que moitas destas especies están sendo arrasadas polas obras. E nós hoxe o que queremos saber é que vai facer a Xunta de Galiza. Vai a seguir mirando para outro lado ou de realmente vamos a permitir por unha vez que a lei non sexa papel mollado ante os intereses de empresarios como Villarmir. Creo que sería, desde logo, algo importante. Nós seguimos dicindo que é unha auténtica barbaridade. Por certo, creo que agora xa o din tamén algúns membros do PP, non? Coñecemos esta semana a noticia de que nada máis e nada menos que o portavoz municipal do Partido Popular en Dumbría non só vai a denunciar as obras nos xulgados, sino que tamén está facendo unha denuncia pública na que di literalmente que o Partido Popular está atropellando a lei e que está digamos, vulnerando a legalidade e, por lo tanto, cometendo un delito para beneficiar a un empresario. Nos parécenos que este é un asunto coa suficiente gravedade como para que hoxe non veña aquí simplemente a decir que non pasa nada, porque, repito, que o Partido Popular no goberno ten cometido ilegalidades e vulneracións da lei para beneficiar a empresas privadas, xa temos moitos antecedentes. Por lo tanto, nós hoxe o que lle pedimos é que non repitan os erros do pasado e que empecen unha nova senda, non? Temos unha nova consellería, a ver se iso se nota algo en relación con estes asuntos. Moitas gracias. Gracias, señora Pontón. E turno agora para o señor Sánchez. Ben, pois, prácticamente